Peito de Lobo vai ser tamén pois a excusa desta conferencia de Xosé Luis do Pico Orxais, que pois, é unha das persoas que tamén pois, se incorporou a este proxecto que vai medrando, non? do Titiriberia, a esta familia de Morrebodemo, e que pois, nos estamos encantadísimas de poder contar con todo o seu saber como compilador do cancioneiro local e como historiador de Rianxo, non? Entón, pois, estamos desexando escoitalo e aprender moitísimo del. Moitísimas grazas. Bueno, pois, moi agradecido a Titiriberia por terme convidado outro ano máis. O ano pasado falei de Dieste, este ano vou falar un pouco de Castelao. É un honor estar aquí no quilómetro cero da cultura rianxeira, que esta biblioteca para min, non? Con todo o que simboliza todos estes libros de todos os sitios onde toquei e todos os sitios onde tin algunha charla aquí en Rianxo, con certeza para min é o lugar máis especial, non? Decía a nosa presentadora que bueno, tratábame de historiador. Eu non son historiador, non son un especialista tampouco en Castelao, en realidad non son un especialista en nada. Simplemente son un músico popular, un músico tradicional, un músico con curiosidade e que moitas veces ao longo das miñas investigacións, dos meus traballos, dos meus libros, das miñas publicacións, pois voume encontrando con elementos aí transversais, en moitos casos, ao mundo da música e da cultura popular, e que moitas veces ten nomes e apelidos, non? Como o caso, obviamente, de Castelao, con ese conto de Peito de Lobo, con Dieste e a súa afición á música, con Manuel Antonio e os seus intentos de ser gaiteiro, con tantos e tantos intelectuais rianxeiros que foron, ademais, músicos, non? A historia que vamos contar, así, o que vamos, incluso, se me deixades cantar, pois ten que ver con unha época que vai desde 1907 hasta o levantamento militar, non? De Franco. Pero hai un antes, obviamente, non? Castelao nasceu aquí, no Cabo da Vila, en 1886, moi pertiño de onde estamos, non? E desde que el nase, de 1886, digamos, até que Manuel Antonio, Rafael Dieste fanse adultos, eses 30, 40 anos, Rianxo é considerada como a época dourada de Rianxo. Incluso se fala da Atenas, non? Da Galiza a Rianxo. Eu quería, por contextualizar un pouco esa época, igual desmitificala un pouco, non? Eu creo que os que hoxe estamos aquí, todos os que estamos aquí, posiblemente somos observadores, e neste caso participantes, da época dourada de Rianxo, non? Creo que non hai outra época máis dourada para este concello como a época actual. Porque Rianxo está cheo de artistas, de escritores, escritoras, de pintores, de pintoras, de poetas, actrices, actores. Se a eso incluímos os mestres, profesores universitarios, académicos, é incomparable a época que estamos vivindo con ningunha outra época que pudera vivir Rianxo. Só por dar un dato, e que me parece un dato interesante, un dato que recollei así un pouco o chou, en 1887, cando un ano despois de nacer Castelao, o analfabetismo femenino era do 90% na Galiza. Probablemente en Rianxo aínda máis, porque destes datos tiran moito, por exemplo, as cidades, non? Os lugares onde había un acceso á cultura importante, non? En 1920, cando Manuel Antonio, cando Dieste empezan a producir intelectualmente, o analfabetismo femenino era do 36%.
e na época do levantamento estaríamos sobre un 50%, pero que ademais, na época en que nasceu Castelao, o analfabetismo femenino galego con respecto ao resto do Estado español estaba 12 puntos por debaixo, que é, bueno, creo que é bastante significativo. Ou en 1930 estaba 9 puntos por debaixo. É dicir, segueu estando moitos puntos por debaixo mentras houbo analfabetismo femenino masivo na Galicia, que foi hasta os anos 60. Con o cual, reafírmome na idea de que a verdadeira época dourada é esta, non? Pero os intelectuales de Rianxo, e isto sigue a acontecer hoxe en día, e os artistas de Rianxo teñen unha característica que quizá non teñen outros artistas de forma masiva como teñen os artistas de Rianxo, e é que eles proxectan o seu universalismo, digamos, desde a súa identidade local. Que iso para min é moi importante. Castelao dicía que todos os tipos que el caricaturizaba eran imaxes que tirara de Rianxo. Todas esas persoas que el dibuixaba eran modelos e eran personalidades que partían de aquí, de Rianxo. E iso para min é, bueno, moi importante, non? Ademais, eses artistas, e aínda a día de hoxe, poden irse a triunfar fora, poden ir a triunfar, poden ser escritores moi populares, actores ou actrices moi populares, o que sexa, sempre manteñen o vínculo con Rianxo. Que iso para min tamén é moi importante. Por que? Porque iso xenera que hoxe Rianxo en sí mesma sexa unha etiqueta cultural potentísima. Probablemente unha das etiquetas culturais máis poderosas do noso país desde o meu punto de vista. Que ademais ten un merchandising feito, porque unha cantiga como a Rianxeira, por exemplo, ou como Lela, costaría, non sei, unha millonada conseguir algo, un produto, un artefacto cultural tan importante como ese, que nos identifica en todo o mundo e que nos fai universais, non? Por iso para min é tan importante esta industria cultural rianxeira, non só históricamente, sino no día actual. Para min, eu sigo pensando que é unha das industrias máis importantes do noso concello, se non a máis importante, por todo o que ela significa. Ben, pero a nosa historia empeza en 1907. Por que en 1907? Porque en 1907 o pai de Castelao é nomeado presidente da Cámara do Concello de Rianxo. En maio de 1907, se non me equivoco, cada vez que digo un dato miro para Santos e para Comoso, non vai a ser que me digan no, pero bueno, máis ou menos por aí debe estar, maio de 1907. Triunfa no Estado español o maurismo, non? Maura é presidente do Estado e de repente, pois, Castelao pasa a formar parte do, digamos, do aparato, non sei se político ou intelectual, pois dos conservadores de Rianxo, do conservadorismo de Rianxo, que son os que representa o seu pai. E ese ano, en 1907, comeza a colaboración de Castelao coas festas da Guadalupe. Eu non teño moi claro que ese peito de lobo do que se fala fose feito ese ano, porque Castelao colaborou moitas veces. E, bueno, comentaba antes, e así, os contos de Castelao non son documentos históricos. El non está historiando nada, está facendo un conto. E nese conto se basa en feitos reais, digamos, non? Eses contos se basan en feitos reais. Pero non necesariamente todos os datos que dan teñen que ser certos. Eu non teño documentado, non sei se existe documentación, de que en 1907 Castelao colaborara cos cabezudos, nin siquiera que en 1907 saíran os cabezudos a tocar pola vila. En 1908 sí, en 1909 tamén. É dicir, durante varios anos, ou durante uns cuantos anos, os cabezudos saen todos os anos. Ademais, nunha liturxia, a liturxia dos cabezudos, eu isto digo con certa emoción, porque eu fui un neno cando era unha crianza como estas que están aquí, eu coñecín os cabezudos, bueno, eu son nací no Grove, mas onde me criei foi na Arousa, e na Arousa había cabezudos, e bailábamos diante dos cabezudos. E cando fui un pouco máis maiorciño, toquei diante dos cabezudos.
fun parte da comparsa dos cabezudos. Nos chamábamos de comparsa, era como se chamaba por aquí, e sempre, nos cabezudos que eu coñezo, eu creo que na Galiza sempre foi así, os que tocan diante dos cabezudos son os gaiteiros. Creo que non hai ningún exemplo, bueno, agora pode facerse cualquier cousa, non? Pero tradicionalmente, os que tocábamos diante dos cabezudos éramos os gaiteiros. E ademais, bueno, na Arousa eran só cabezudos, eran como 5 ou 6 cabezudos, e eran uns cabezudos como moi familiares para nós. Estaba a Negrita, que lle chamábamos, non? Había un municipal, había o Gordo, non sei se estaba o Flaco, do Flaco non me acordo, pero había o Gordo do Gordo e o Flaco, non? Había así varias personaxes. Non había xigantes. Eu dos xigantes, os xigantóns, non os lembro hasta que cheguei a Vilagarcía, e en Vilagarcía, o sea, hasta que toquei en Vilagarcía sí toquei bastante con cabezudos, non? Unhas cuantas veces con cabezudos. Había toda unha liturxia. Por exemplo, fai unha temporada vin a uns cabezudos que estaban danzando diante dos gaiteiros, e viñeron uns nenos e lle deron un golpe así no capacete, no casco. Eso era impensable na miña época. Os cabezudos e os xigantes eran intocables. Eso sabíamos todos. Nos tiñamos, os xigantóns de Vilagarcía eran de brazos de trapo, xiraban, sempre había que tocar pasodobles ou marchas, ainda que hai pasodobles de xigantes e cabezudos, e hai marchas, están recollidas no Castro San Pedro, en outros cancioneiros, nos tocábamos pasodobles, cualquera, non? E eles danzaban cos pasodobles. E movían os brazos, xiraban os brazos, e cos brazos amenazaban a xente, non? Ou se inclinaban cara ás persoas, pero nunca ninguén os tocaba. Había un respeto, non? Por esas personaxes. Na miña terra, na Arousa, saían só e exclusivamente, eu que recordo, a verdade non tiven oportunidade de comentalo con persoas máis maiores, non? Ali na Arousa, pero o que eu recordo era sempre no Corpus coa procesión das comunións. Saían coas comunións. Algo que non teño evidenciado en Rianxo, non sei se algunha vez ten pasado, mas aquí non o teño evidenciado. Aquí, todas as que teño recollidas son ou na Guadalupe ou no Carmen. E ademais, sempre, dentro da liturxia dos cabezudos, era no primer día de festa. É como un preludio, como un pregón á festa, non? E, en certo modo, tamén é a primeira procesión laica, por decirlo de alguna maneira, non? Despois veñen as festas grandes, os cabezudos non baixaban dos barcos, non? Pero sí participaban da festa. Participaban na festa nese primer día, ás 12, normalmente ás 12, repicaban as campás e salían os cabezudos. Ben, eso pasou en 1907. Temos que pensar que Castelao pasa 4 anos en Argentina, con anterioridade, pero el vaise criar, o sea, críase aquí durante 11 anos, durante os seus 11 primeiros anos, é un rapazote dos daqui do Cabo da Vila. Probablemente, el coñeceu xigantóns e cabezudos anteriores. Por que digo isto? Porque ás veces, co relato que se fai de Peito de Lobo, pode parecer que Castelao inventou os cabezudos en Rianxo. Evidentemente non. Polo menos hai unha data aí anterior, de 1890 e pico, onde xa había cabezudos aquí en Rianxo, e seguro que se buscamos por aí en documentos aparecerán cabezudos durante todo o século XIX. Vale? Cando falamos de ese Peito de Lobo, son cabezudos todos do século XX a partir de 1907. Con anterioridade, xa digo, Castelao era un neno que aquí seguramente descubriu unha cultura tradicional, popular, tremendamente viva, donde a música facíase de forma natural, a través de turreiros ou a través de cantos improvisados, digamos, non? E quería, bueno, para que non todo se xa falar, quería cantar unha peza, que cantáramos unha peza, se me axudades vos, que cantemos unha peza que compuso
sobre un poema que compuso Castelao con 11 anos, desde a Pampa, desde Argentina. Ben, é unha canción un pouco naif, escribe un neno de 11 anos, que, por exemplo, lle dice a seus avós, que son os que reciben a carta, sábeme buscar a letra, dille, yo estoy en la Argentina, abuelo y abuelita mía, como se lle tuviera que explicar a seus avós donde estaba en aquel momento, non? Pero neste poema, con 11 anos, Castelao vai explicando todo o que a súa vida na emigración, e ten unha comunicación directa cos seus avós que foron, creo, polo que dá a impresión do que el transmite a través deste poema, persoas moi importantes na súa formación, non? Yo estoy en la Argentina, abuelo y abuelita mía, al lado de mi papá y de mi madre Joaquina. Yo me acuerdo de la huerta y de sus lindos frutales, desde allí yo divisaba los bosques en altas mares. Y ahora sería estupendo que vos fixerais. La la la. Allá en mi tierra solía a mi abuelo acompañar cuando salía al porrón con la caña de pescar. Solía ir a la plaza, a la casa de mi tía, en noches que eran de invierno, cuanto allí me divertía. Y cantábamos, ay la la. Cantaban. La, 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 óptimo. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Siento el tocar de buginas, parecen marineros que todos vienen cargados de sardinas y xurelos. Los versos que a usted dijo le servirán de contento, que no tenga ortografía, abuelito, es lo que siento. La, la, la. Un aplauso para vos. Ben, e entón a historia que nos conta o peito de lobo podería estar moi ben representada por esta fotografía que vedes aquí.
Depois vos la paso, para que a vexades. Nesta fotografía aparecen dous cabezudos. Estiven ora consultando aquí que rúa podría ser, pero podemos imaginarnos que ese é o Cabo da Vila, ao lado de onde naceu Castelao. Probablemente non é, porque non cadra, pero sería bonito que fose, non? Castelao está aquí, con un chapeu, e está agarrando do brazo de un xigantón, unha xigantona. Esa xigantona, que segundo a mitoloxía rianxeira, era de Olinda, unha mestra, ou Adolinda, non? Dolinda ou Adolinda, que era unha mestra de Rianxo, e me imagino que este sería un profesor, non sei, un mestre, non? Compañeiro de fatigas aquí desta muller, e despois está o que supuestamente sería Peito de Lobo e a súa parella. Como dixen antes, en Rianxo sempre os xigantóns e os cabezudos van por parellas, todos os que eu teño encontrado. Seguramente porque esa era a tradición que eles mantiñan, non? Despois, sobre todo no século XX, empezaron a haber cabezudos hasta de Walt Disney, non? Pero vamos, nesa tradición. E se vos fixades, aquí hai unha característica que a mí me parece moi importante, quizá o máis importante dos cabezudos de Rianxo. Os cabezudos de Rianxo son caricaturas. É dicir, Castelao, eu creo que se sinte moi atraído por estas figuras, porque en realidade é o que el sempre quiso facer e o que el sempre foi, un caricaturista, non? Estamos falando da caricatura dunha maestra e estamos falando da caricatura de unha, supuestamente, unha persoa de Rianxo, que sería o Titoán, que dicen, o Tetuán, ou Titán, hai varias... Tiven a sorte, a fortuna, de encontrar no Museo de Pontevedra unha listaxe de alcumes, de alcuñas, non sei se apodos en castellano, non? De Rianxo, unha listaxe bastante importante, feita polo Crego Losada, con a axuda creo que con a axuda do pai do Sinsua, que era carpinteiro no Castillo, me parece, ou un manitas ali dentro do que despois foi do que era a fábrica de Godai. E nesa listaxe, que é unha listaxe bastante chula da zona da vila, non aparece ningún titán, sería un descubrimento que aparecera un titán ou un titoán, pero non aparece. E está feita na mesma época en que se fixo esta foto, un poquinho despois, no 1913. Esta foto, tal e como está aquí, podería ser a foto de 1907 con eses cabezudos e eses gigantes. Non é moi posterior, porque foi publicada, con moita menor calidade que esta, foi publicada no Barbeiro Municipal en 1910. Por tanto, non é moi posterior, digamos, moi anterior, perdón, a esa data de 1910. Con o cual é moi probable que se Castelao interviu nalgún dos cabezudos, pois sexa algún destes, non? Estes cabezudos deberon durar moi pouco tempo, non creo que duraran moito. Bueno, el di que escribeu o conto en 1918 e dixo que xa estaban bastante derramados, non? Había moita humidade, moitas veces no sitio onde se gardaba. Eu recordo onde se gardaban os da Arousa, que se gardaban... Recordo, non o recordo físicamente, pero recordo que algunha vez me teñen dito que se conservaban na fábrica de conservas nunha que está no Naval, que chamamos da Francesa, e que ali nun almacén estaban, pois tiñan que estar cheos de salitre de humedade e de todo, non? Porque era un material funsible. Non creo que quixeran conservalos no tempo, moito tempo, non? Porque, como vos vou ensinar agora, as tres fotografías que temos de tres cabezudos de Rianxo son completamente diferentes os tres. Mas a feitura destes e a feitura do último que vos vou ensinar son verdadeiramente fermosos e moi ben elaborados, moi ben feitos. Fixadevos tamén, que para min é espectacular, o muestrario da roupa da xente que está aquí, é dicir, as rapaciñas co seu pano blanco a cabeza. Sabedes que cando casaban despois se poñían o pano
negro, non? O pano oscuro, están coa mantilla ou co pano a cabeza, os rapaces todos de pantalón longo, vale? Digo isto porque a veces ves imaxes de principios de século que nos dibuixan unha realidade moi diferente, non? E iso nos vai a permitir datar a foto que vos vou a mostrar despois, non? Obviamente, festa, estamos de festa, os rapaces están calzados. É moi difícil ver fotos de nenos en Rianxo desta época onde os nenos estean calzados, non? Ou teñen nas festas, ou levaban algo parecido a zapatos, ou levaban sobre todo alpargatas, non? Digo algo parecido porque, bueno, en algúns casos parecen zocos, zocas ou o que sexa, non? Paso vos por aí, non sei se queredes botarlle... Ah, non, perdón, paso vola despois porque puxen outra foto polo lado de atrás. Ben, esta é outra foto. Se vos fixades en esta foto, os nenos xa andan con pantalóns curtos por aí. Vale, e incluso se ve algún vestidiño das rapazas. Esta foto, cando eu a vin, eu pensei, ao ver os cabezudos e os xigantóns, eu pensei que era anterior a esta outra. Mas é un efecto visual claramente. Dice que é de Pepito Rodríguez, o fotógrafo de Rianxo, o que, bueno, as súas fotos están aí, Pepito Pérez, perdón, que están aí no Museo de Manuel Antonio. Moitas desas fotos que están no Museo de Manuel Antonio, que se di unha e outra vez que son de Pérez, non son de Pérez, evidentemente, non poden ser de Pérez porque era un crío máis pequeno que estes que temos hoxe aquí. Cando se fixeron esas fotos son de Barreiro ou de outros fotógrafos que hubo sobre todo de Barreiro, ou de outros fotógrafos que hubo en Rianxo, non? Pero esta foto ten que ser máis ou menos por aí dos anos 20 aproximadamente, non? Polo tipo de vestimenta dos nenos e demais. Ademais, incluso en esta foto temos unha cousa moi interesante da que vos vou falar despois moi brevemente, que é o palco da música. Vese o palco de música aí atrás. Rianxo nunca tivo palco de música, que eu saiba, non sei que alguén me diga outra cousa, pero no Rianxo, na vila de Rianxo non hubo palco da música. O palco da música era móvil, facíase con tablóns. Cando era crío, teño recordo dos palcos de música que se facían ali na Arousa e que os nenos nos metíamos debaixo do palco da música porque cando subía a banda moitos se caían moedas do bolso e entón estamos debaixo para coller os 5 pesos que lle caía algún ou o peso, non? E eran así parecidos a este. Aquí só se ve un cabezudo, igual só ficaba ese dos que había, pero, bueno, como veredes, en un pésimo estado, non? Con esta casa que é onde está ahora Guadalupe e todo iso, que é un deses desastres patrimoniais. E a última foto que eu a coñecín esta semana, que me pasou Adolfo e que lle chegou na época en que era alcalde de Rianxo e levoulle unha persoa, e lo conta moi ben nun artigo de prensa, e é unha foto espectacular para min. Aparecen dous cabezudos novos que eu non tiña localizados, que non vira nunca, outra vez por parellas, son parellas, non? E detrás dos cabezudos entrevese aí no medio bueno, detrás dos cabezudos os gaiteiros. Ves a figura de uns gaiteiros. Esta foto é do ano 1935. Estou case seguro de que teñen que ser os poteiros, porque os poteiros eran os que tocaron na Guadalupe en 1933 e 1934. Desgraciadamente non teño 1935, pero me imagino que tamén tocarían os poteiros ali. Moi ben vestidos, ademais, con unha pinta moi chula, o pouco que se pode ver aí dos gaiteiros. A partir do ano 36, ou no ano 36, volven a salir os cabezudos, é dicir, despois do alzamento, volven a salir os cabezudos, mas xa saen con outros gaiteiros, que son os Esperante, os borregos, que aquí, bueno, se asociaron ou se filiaron coa Falanxe e, por tanto, bueno, deberon querer cambiar
de gaiteiros e entraron os irmáns Esperante. Vense dúas estatuas, non? Dous santos, o San Roque e detrás o que me parece que é o Sacro Corazón de Jesús, non? E creo que esta é a única foto que teño, bueno, a única foto que coñezo dos cabezudos con santos dunha procesión. E non sei explicarlo moi ben, tampouco, non? Pero bueno, é unha chulada. E fixadevos a feitura, son unhas feituras, bueno, para min extraordinarias. Estas son as tres figuras que temos da Guadalupe. Sabemos que en esa primeira participou Castelao, pero non foi a única participación directa de Castelao nas festas da Guadalupe en cuanto a parte de estética, digamos, non? Hai outra foto que recuperei do Museo de Pontevedra, non se ve moi ben, pero creo que, bueno, que vos dará para facervos unha imaxe. Esta foto é de 1913 e vese un palco da música, fixadevos no outro palco da música que estaba aí, vese un palco de música no campo de abaixo. No campo de abaixo este que está aquí en Rianxo, pois ao lado da como se chama, da Guadalupe e de todos estes bares do Concello, non? O que está debaixo do Concello. Vale, este palco foi decorado, arranxado por Castelao. E me parece moi significativo porque se houbera que declarar algún monumento patrimonio, non, de todos os galegos, os palcos da música tiña que ser, sin dúbida, un deles, non? Por enriba dunha catedral ou por encima de cualquier outra cousa, non? Porque os palcos de música simbolizan a democratización da cultura, que para min é moi importante. Os palcos, as bandas de música, as bandas de músicas civís surden fundamentalmente a partir da Revolución Francesa. E o palco da música foi un logro de sacar a cultura que pertencía ás elites, que pertencía á burguesía e que pertencía á nobleza, sacala dos teatros e facela pública, facela absolutamente pública. Por eso para Castelao era tan importante os palcos de música. Por eso decora este palco, vedes aquí, bueno, despois polo paso, é como unha cabeza de un león, que son as que están postas en cada un dos pilares, e ademais están postos os escudos de Rianxo, non? Isto foi decorado por el. Vos pensade que un palco de música, eu sempre me acordo de Foucault en isto, que el falando dos cárceres, non, decía esa visión panóptica dos cárceres, que ten dividido en celdas con un patio no medio, exactamente igual que os colexios escolares, pero bueno. Son celdas, non? Co patio no medio, desde onde podes vixiar todo, non? Pois a banda de música encima dun palco ten tamén ese tema panóptico que podes rodear, podes ver a banda de música desde cualquier lado. O problema é que agora estamos abandonando os palcos e estamos volvendo aos auditorios, porque se organizan estas bandas sinfónicas donde hai instrumentos imaginarios como o chelo, por exemplo, que se poda tocar coa banda, bueno, en fin, tens que imaginarte que está sonando, non? Pero son dous instrumentos que merecerían unha exposición máis longa, pero a tuba, que se creou en 1835, sacou a música, digamos, dos teatros, porque a tuba deu unha profundidade de baixos para poder tocar polas rúas. Foi feita para iso, non? Mentras que os chelos está devolvendo as bandas aos teatros, non? Pero bueno, as bandas de música democratizaron ata tal punto a música que en 1910, en 1915, en 1920, Bealo ou calquer parroquia de Rianxo con 600 habitantes, 400 habitantes no seu
no adro da iglesia, ou onde tocase a banda ese día, podían estar tocando unha obertura de Wagner, ou podían estar tocando o Lucia de Lammermoor, podían estar a tocar el sitio de Zaragoza, ou calquera das zarzuelas que en ese momento eran famosas, eran importantes en Madrid. Ata tal punto democratizaron a cultura, as bandas de música, por eso hai que defendelas tanto, e por eso defendo tanto os palcos de música, que un músico de Rianxo moi veterano contoume, o conto moitas veces, porque para min é un comentario moi significativo do que é unha banda de música, como a principios de século os músicos que ensayaban utilizando de atril o cheleiro dun carro, todos sabemos o que é o cheleiro, non? A parte frontal do carro de vaca, utilizaban de atril, poñían ali as partituras, e moitos dos músicos que tocaban sabían ler a súa clave, lían a súa clave, evidentemente, non moito máis, pero lían a súa clave e non sabían ler o título da partitura, porque eran analfabetos, ou analfabetos funcionais, podían escribir o seu asinar e pouco máis, non? E dicía, non sabían o que poñía ali, pero podían tocar coa súa clave. Até tal punto, os palcos de música para mí son tan importantes. E en Rianxo, digo así de pasada, porque xa sei que non me quero prolongar moito, temos dous palcos da música maravillosos, un en Isorna e outro en Quintáns, absolutamente extraordinarios, poligonais. Bueno, estas son as medidas que eu tirei ali, non? E que fotografiei, que son os, digamos, como se chama? A parte de abaixo, que é a base está toda feita en pedra, cantería, preciosa, pero non ten a parte de arriba, digamos. A parte de arriba eran canisadas, quedan os buratos ali feitos para meter unha canisada, non? E facer un borde todo arredor. Eu daría o que fose, porque algunha vez volver a escoitar ali en Santa Lucía unha banda subirse, non? Con esas canizadas postas, que tampouco creo que sexa tan caro, non? Utilizando eses huecos que quedan aí, hai uns socos onde se insertan, non? E a banda de música. Parece pequeno, cando ves, son 5 metros 38 centímetros, pero aí colle moito músico. Moito músico. Sempre me acordarei dunha experiencia que tivemos coa escola, que levamos a ver uns castros ali cerca, uns nenos, e nos dixeron como podía vivir aquí unha familia. E metimos a toda a aula dentro do castro, sentámonos dentro do castro de que, colledes ou non colledes? E éramos 40, non? Ou 30 e tantos. Bueno, pois os palcos da música igual, non? Collía moita xente. Neste que está aquí, que é de 1913, quen está subido en riba é Francisco Rodríguez, un director da banda de Santiago, o director da banda de Santiago. Ese ano, en Rianxo, tocou a banda de Santiago. O que costaba traer a banda de Santiago, que debían ser 250 pesetas, unha cousa así, costaba máis que toda a festa xunta. Era un precio desorbitado que tuvo que contar con axudas, entre outras, axudas da Argentina, polo que, bueno, Castelao regalou ese famoso cuadro do cego Camiño da Guadalupe, me parece que se chama, ou algo así, que chegou a Bos Aires. Hai unha fotografía moi bonita da recepción do cuadro en Bos Aires en 1913. Ben, bueno, paso vos por si queredes ver a... Quería, xa para... Bueno, antes de rematar, quería lervos un texto moi pequeno de Castelao, e xa vamos rematando, un texto moi pequeno de Castelao non, sobre Castelao, escrito por Núñez Búa, o libro ese maravilloso de Reboleiras, non? Un libro que conta moitas historias da Arousa e moitas historias de Rianxo, e dice: os galeguistas adoitaban facer tribuna para que a súa predicación en calquera lugar onde se pudera xuntar unha manchea de xente, ás veces
ben pouca. Nas escaleiras do cruceiro dun adro, nun valado dunha leira, no banco dunha alameda, no esporón dun peirao, ás veces no local dunha sociedade agraria ou nun teatro. Nas cidades e vilas, o máis doado era falar dende o palco de música que hai en case todas as prazas maiores e nos paseos públicos. Ferradura de Santiago, Poxío de Ourense, Alameda de Pontevedra e de Vigo, Cantón Grande da Coruña. Poucos palcos da música vilegos quedaron, se é que quedou algún, sen servir como tribuna comicial dos galeguistas. Castelao gababa a eficacia do seu uso didáctico. Disque que decía: inda que non aprendan a letra, a música quedaralles. Será a opinión de Castelao sobre os palcos. E xa para rematar, quería falar hoxe moi brevemente, porque son moi poucos os datos que teño, pero me parece algo espectacular, de Manuel Gil Piñeiro. Manuel Gil Piñeiro era o avó de Raúl Piñeiro, de Raúl Gil, perdón, o pintor, un dos pintores máis, eu creo que de maior calidade hoxe en Rianxo, e, bueno, toda unha referencia. E era o pai de Constante Gil, que foi, ademais de un gran pintor, pois o inventor, sempre aparece na prensa e sempre se lle fala, se denomina así como inventor do Agua de Valencia, un cóctel. Eu non bebo alcohol, non sei moi ben como é, pero o Agua de Valencia, el foise para Valencia, ali montou un bar, Constante Gil, e inventou ese suposto cóctel que non sei moi ben como é. Pero o seu pai, Manuel Gil Piñeiro, por tanto, o avó de Raúl, en 1928 monta unha pirotecnia en Cartomil, en Taragoña, non? Monta unha pirotecnia, sei que foi en 1928 porque pideu un permiso a gobernación para poder facelo. Montou unha pirotecnia e en 1934 a pirotecnia estoupa e morre na explosión. Están con el el ten 4 fillos, está con el varios dos seus fillos, e según conta a familia, colleu os nenos, tirounos pola ventana, literalmente. Un dos fillos, que foi Constante, tivo unha ferida bastante importante na cara e en parte do corpo, pero el morreu, e outro dos que estaban con el, dos traballadores, un tal José Fructuoso, pois tamén tivo lesións graves ou terminou morrendo, non sei moi ben. Bueno, este señor facía na súa pirotecnia uns bonecos que eu recordo de pequeno de ter visto algunhas narousa ali, algunha feirante que viña, non exactamente os bonecos, pero sí inseños, digamos, pirotécnicos, non? O típico de un pau con unha roda que empezaba a xirar e empezaba a subiar, non? Bueno, eu recordo eses. Pero este señor, que o trataban de inventor, facía inseños, era enxeñeiro, facía inseños. Unha persoa moi culta, polo visto, e tal. Bueno, de feito, conta a familia que pensan que a explosión pudo non ser accidental, sino provocada, porque era épocas moi revoltas e era amigo de Castelao e tal, co cual poderíamos estar incluso falando do primer asesinato do fascismo en Rianxo. Non sei, pero bueno, esos son comentarios da familia. O caso é que este señor facía eses perseños que na Galiza son as madamas de pólvora, non sei se ouichedes falar delas, o afiador de pólvora, o guardia civil de pólvora. Hai, bueno, a todas se chaman madamas, pero normalmente son esas tres personaxes, non? Incluso en prensa eu teño encontrado, que pasa que andei buscando e non o dei localizado, pero teño escoitado falar do señor que saludaba a señora sacaba o habano, etc. Había moi elaborados, non? E nós tiñamos unha persoa en Rianxo que facía iso. Pintaba, daí a tradición tamén de pintores da familia, non? El pintaba eses bonecos, vestíos, había que poñerlles a madama, había que vestila de papelón, era todo material de papelón, e o guardia civil igual,
non sei, creo que é unha figura a reivindicar porque non deixa de ser esos que vos dedicades ao títere, pero non deixa de ser un espectáculo con un relato de alguna maneira, o relato do afiador utilizando bonecos, non? O relato do Guardia Civil ou o relato este da muller que saca o abanico, saluda e demais. En certo modo son autómatas feitos coa base de pólvora. Bon, e vamos a deixar solo un ratiño por se alguén quere comentar algo, pero para rematar, e xa remato porque sei que son horas de ir comer, gustaríame que termináramos cantando algo, se vos parece ben. E non sei, xa que estamos con este tema, pois quería cantar un tema que para min é como unha especie de oración, podo decirlo, non sei, se oración, se é a palabra máis adecuada, pero é a miña opinión sobre Rianxo, a miña opinión cantada sobre Rianxo, é dicer, sobre o que a cultura de Rianxo supón para min, o que supón a militancia dos rianxeiros a pervivencia da súa cultura, non? Simbolizada, claro, en Castelao, en Dieste, pero tamén en cada unha dos ciudadanos e das ciudadanas que vivimos en este pobo, non? Tamén vos vou pedir axuda, claro. Un neno que fala na lingua da nai, galego tan doce como un alalá. Rianxo, meu povo, cantiga de sal. Quen dera Rianxo poder te cantar. O rostro dun vello ollando pro mar, mulleres que poden o mundo cambiar. Rianxo, meu povo, cantiga de sal. Quen dera Rianxo poderte cantar. Rianxo, meu povo, cantiga de sal. Quen dera Rianxo saber te cantar. Obrigado. Obrigado. Non sei, se tendes algunha cuestión, non preguntas, por favor, porque creo que o que sei é isto, pero algunha cuestión, algún comentario. Santos, contanos, que seguro que te surdiron moitas... A ver, se comentei aí antes de que contaba Teresa e máis Josefina As irmás de Castelao. apuntando xa no que ti dixeches, non? De apodo que a xente, estas historias, estes relatos de Castelao, claro que eran que ocurriran, non? Que eran personaxes reais Acontecidos. que o único que lle facía cambiarlle o nome, non? O sea, decía que Peito de Lobo, que non era un tal Peito de Lobo, que era un tal Tetuán. Era un mariñeiro rianxo moi coñecido, que lle chamaban Tetuán porque era moi forte, non sei, estaría mellor facendo servicio militar alá en Tetuán, porque sería Tetuán.
E no caso de Isabela, a bailadora, a miña bailadora, non? E conta tamén ese relato precioso da que enseñou a bailar, que acostumaban a ir ao San Pedro de Vilas, que é unha romería que hai nas sábados polas tardes, merendar. Entón, iba moita xente de Rianxo, tanto ali a romería de San Pedro, ali que, claro, bailaban, había gaiteiro, e Castelao que aprendeu a bailar por ali tamén romerías, e Isabela, cando estaba, sempre invitaba a bailar, non? Según Isabela non bailaba ben. E tamén no San Ramón de Bealo, que iban pola mañán xa, levaban a comida, iban no barco hasta Ponteveluso, cando a marea estaba alta, aproveitaban para adiantar camiño, e logo ali tamén pasaban o día ali, e tamén coincidían, iban moitas mozas de Rianxo, que tamén, que lle gustaba bailar moito, aunque en principio non llevaba moito xeito ás pernas. Bueno, co seu 1,80 m igual era... Hai unha foto en Vida Gallega que bueno, hai un cuadro de, creo que é de Ourense, dos que participan nun acto en Ourense, con os artistas que participan ali, e hai unha muller que está tirada, vestida co traxe tradicional, e pon non sei que, tal, non me acordo do nome, disculpade, xa sei que é unha impertinencia, pero di tal señora que bailou con Castelao. O sea, que debese subir ao palco e bailar con... Bueno, era Castelao, así, non sei, era a súa forma de ver a... O que sí era o sea, tocaba guitarra, seguramente aprendeu aí na Pampa, foi a primeira contacto coa guitarra, probablemente foi na Pampa, e cantaba milonga, tango, cancións aprendidas alá, un tango diferente ao que nos entendemos, porque o tango é de principios do século XX, non? O tango tal como se organizou agora, pero sí, ese tipo de danzas folclóricas de alá. E hai un artigo moi bonito de Lustres Rivas, que foi asesinado en Ribeira, non? No cuarto no cuarto de Castelao, describe o cuarto de Castelao, é unha preciosidade, non sei como, bueno, porque ese texto non é máis coñecido, porque verdadeiramente é moi chulo. Está Fernández Mato ali, está aí entre un tal Dieguez, que non sei quen é, un compañero de cuarto de Castelao, e Mato está riscando a guitarra en riba da cama. O sea, que el debía ter a súa guitarra ali en riba da cama. E hai outro relato, e xa acabo, de Eduardo Dieste, no Buscón, donde veñen a casa de Castelao a petarlle na porta que se queren ir pa festa Paleiro, bueno, coñecerás ben ese relato, e escoitan desde dentro desde fora o ren dun acordeón. E cando xa se fartan de estar esperando, abren a porta, entran e está Castelao todo tapado e debaixo das sábanas tocando unha concertina aí, intentando sacarlle algunha cousa, supoño que para ir para a festa con algo sabido, e debaixo dos lenços. Bueno, pois nada, obrigadísimo. Unha cousa. Dime. O santo que sale entre esos dos cabezudos é o... San Roque. O San Roque. Sí, e o que dixen? É que dixeches o... Parecía o corpus. No, ese está detrás. Está o corpo de Deus de María. Corpo de Deus de María, non corpo de Deus de Jesús, que esos son dous santos diferentes. No, teño, non vou dicir o nome, o que conocemos todos aquí, pero teño unha autoridade en santos que lle mandei a foto para que me dixera que santos éramos que estaba. E está a santa así, porque eu ao principio pensei que era unha inmaculada. Eu tamén son unha autoridade en santos, en que non o pareza. Pero esta está así, co corazón de Jesús agarrado na man. E é claramente. E é moi importante, porque eses santos xa non están na... E normalmente os cabezudos salían sempre no corpus. Os cabezudos, en xeral, en toda... Sí, eu o que recordo. Ao corpo de Deus. As procesións do corpus que normalmente iban... Nas procesións do corpus saían por... como se chama? As da comunión. Non. Os que van por oficios, os gremios. Sí. Normalmente van asociados. Sí. Bueno, cando sale a coca, cando sale...
E as madamitas siguen salindo no Apóstolo de Santiago, se siguen poñendo. E en Ourense nos han Hai lado. madamitas, rodas... Sí, a día de hoxe. 24. No San Lázaro de Ourense son... E Cuca sigue facendo madamitas. Non, eu non fago madamitas. Bueno, non, ti faz as cabezas. Ti faces Sigue as facendo cabezas. para vedra. Eu fai os artiluxos os fai o irmán de María Gaiteiro. Ah, Que son unha familia de fogueteiros. pois para o ano tendes que traer a... Deles desde principios Porque da a- empresa. En as festas había madamitas, rodas E e nos apóstolos bonifacios. siguen saindo, siguen O que estando o día do apóstolo. de cosechar. O 24, pola mente. Os que diste que son de un tipo mellor correndo detrás dunha galiña, con Sí. cerro tal, eses son bonifaces. Logo había rodas que botaban así tal, e facían... Eu recordo o afiador, E había O madamitas. afiador. O que- afiador ese é O un que vai detrás da galiña. En galego chamañe bonifaces. xa. Xa, xa. Digo para a información de os títeres. Sí, eu non... Son títeres, en realidad. Eu recordos de pequeno, pero nunca... Recordo uns paxaros tamén que botaban Nunca se perderon esa. botaban pólvora pola boca, uns paxaros que non sei se o facer así plan encían, a mecha prendía ou algo polo estilo, pero recordo de pequeno de velos na Arousa, a ver, non son do século, bueno, son do século pasado, pero non son do 18, o sea, me acordo de velos uns... Pero o 24 de xullo en Santiago a queima da fachada e sempre... Bueno, pois que se vades que en Rianxo había un constructor de madamas e de Monifaces, ou bueno. Bonifaces, que é boneco. Sí, sí. Chamaban así, vamos, e eu ainda se me chamando así, porque claro, fago, ademais é moi poñero, porque Bonifaces fai a cabeza do boneco e todo para eso, e a veces se fai con a caricatura de algún político, de alguna xente así, e o que fai que é moi interesante é que ao final de todo, cando se remata, bumba, esboura e vai ao caracho a queza de O resto non, porque non é de ferro. Creo que dos máis famosos son os de Colombia, non? Que no fin de ano que en Colombia todas as casas fan un boneco que, bueno, non sei se todas as casas, si en todo Colombia, porque Colombia é un continente, pero hai unha zona de Colombia onde se pon o boneco de fin de ano, que é o que se estoupa, un boneco feito con cabeza de cartón e depois como unha especie de, bueno, de un tamaño grande. Eu os vin ali. Sí, como os mecos, así. Esos huevos son así, van alrededor, e tal, para diante, para atrás, e logo despois ao final de todo é mellor o mover, ten un sistema de poleas e tal, e mover o mellor vai co coitero facendo así, e outro vexa fechado para que non lle dé, e despois o que fai é xa mover rematado, se vai e por un sistema de mechas, que Estoupa todo. tal, prenden e tal, e xa está quieto, e de repente, BUM! Esboura. A la vai, a veces non esboura, a veces se sale a cabeza volando e vamos rapaces a repañala, claro. Xa. Teñemos recordo. Xa. Sí, pero normal que esboure. Pois estupendo. Pois que sepades que aquí había un...